Estamos con Román Alonso, coordinador de Esquerda Unida na comarca de Vigo, na manifestación para pedir unha folga xeral. Román, que opinión lle merecen as medidas económicas aprobadas polo Goberno do Estado? Estas medidas son contraproducentes incluso para o que les dicen que queren resolver, que é o problema do paro e o propio déficit do Estado. É dicir, estas medidas van a afondar na recesión que xa hai, é dicir, van a reducir o poder adquisitivo da clase obreira, co cual a propia lógica do sistema de favorecer o consumo para reactivar a economía pois son contraproducentes. Por outro lado, son profundamente injustas porque van a cargar problemas económicos de déficit provocados pola banca, por o poder financiero estatal e multinacional, e van nos cargar sobre os que non teñen culpa ninguna, que é a clase obreira. Entonces, son unhas medidas totalmente injustas. Non se fala para nada de unha progresividade fiscal, é dicir, que paguen máis os que máis teñen, senón que ao revés cargan contra, digamos, a clase obreira que o que fai é traballar e producir riqueza. Que consecuencias cree que poderían ter estas medidas a medio plazo? A medio plazo, xa o dixen, van a afondar no problema da recesión económica, van a empobrecer a población e ademais van a xerar unha situación de descontento social. Eu entendo que a xente terá que reaccionar e afrontar esta situación, porque detrás destas virán outras. Por que cree vostede que é necesaria entón unha folga xeral? A ver, a folga xeral é moi necesaria porque situaríanos a ofensiva. Ahora mesmo o capital está lanzado nunha dinámica de estrategia do shock, digamos que a xente queren asustar a población e que trague todo. Entonces, se verte nos medios de comunicación mentiras como que todo está forzado e tal, que non hai outro remedio, que non hai outra solución, entonces o que é imprescindible é que a población se mova para facer ver que non están por asumir estas injusticias, esta barbaridade, estas medidas que non teñen sentido ningún, incluso da propia lógica do que dicen que queren solucionar, que é o déficit do Estado e o que é activar a economía. Isto non sirve para activar a economía, sirven para que os ricos se manteñan co seu estatus de poder, colleron diñeiro, deron 80.000 millóns aos bancos para comprarlle os activos que non tiñan venta, e con eso se endeudou o Estado, pero os traballadores non tiveron problema ningún nesta. Entonces hai que reaccionar, hai que animar a xente a que reaccione contra estas medidas. E finalmente, cales son as propostas nas que leva traballando Esquerda Unida para paliar a situación económica na que nos atopamos? A ver, as medidas económicas de Esquerda Unida veñen de atrás. É dicir, primeiro de nada, hai que, en vez de atacar o sistema no que é o gasto, atacar no que son os ingresos. É dicir, por que hai menos ingresos? Porque se recauda menos. Se recauda menos porque hai paraísos fiscales, as grandes fortunas, os zapateros, o sobrevive o imposto de patrimonio, entre andar de zapateros rebaixaron o que é o tipo marginal que iba as grandes fortunas nos impostos, co cual houve unha baixada de recursos. Por outro lado, desde Esquerda Unida entendemos que hai que ir en contra da lógica do sistema. Este sistema vemos que non dá máis para sí, entonces nos planteamos o que é o reparto do traballo, o que son as 35 horas, é dicir, por un lado recaudar onde hai, por outro lado o reparto do traballo, coas 35 horas, por exemplo, de momento, invertir o sistema, en vez de buscarse empleo en sectores que están cegados xa porque hai unha sobreproducción, como é o que é o consumo físico máis habitual, incidir máis noutro tipo de traballos como son servicios sociais, de sanidade, educación e tal, que hai que valorizalos e pagalos. Entonces, por aí se generaría puestos de traballo. O Estado ten que cambiar a súa lógica. A lógica é, ahora estamos en que ceder a empresa privada os medios de produción para que sean as empresas privadas que creen puestos de traballo, a empresa privada non xenera esos puestos de traballo. O que temos que facer é invertir, que sea o Estado que tome a iniciativa. O que pasa é que isto únicamente Esquerda Unida estamos nestes, digamos, das forzas así a nivel estatal que teñen presencia no Parlamento. A única organización ahora mesmo que está por este tipo de políticas de iniciativa estatal é Esquerda Unida. Moitas gracias. A vos.